Desde o Partido Popular defenden a viabilidade do proxecto de Altri na provincia de Lugo. Insisten en que a declaración de impacto ambiental vai acompañada de varios requisitos que a empresa debe cumprir para poder instalarse en Palas de Rei. Por iso manteñen esta aposta por un plan que supón investimento e creación de emprego. Son 34 informes, son 42 técnicos os que avalan os requisitos medioambientais desta industria. Son máis de 60 requisitos que lle trasladan ao promotor para garantir ese cumplimento normativo en materia ambiental. Precisamente a conselleira de Economía e Emprego nunha visita esta mañá ao Parque Eólico de Xiabra en Caldas de Reis di que a decisión do Supremo sobre os parques eólicos confirma que fora adecuada a tramitación das autorizacións dos parques eólicos por parte da Xunta de Galicia. A sentenza supón unha boa noticia para os parques que teñen perspectivas de crecemento suspendidas e xudicializadas. Valoran que canta máis enerxía eólica se desenvolva, máis posibilidades haberá de abaratar a factura eléctrica. Podamos acadar a cifra establecida no plan eólico actual e podamos continuar traballando nun novo plan eólico para o noso territorio cun único obxectivo, é que protexendo o territorio